O Concello de Vilanova, coa colaboración da Xunta de Galicia, volveu poñer en marcha unha nova edición dos seus obradoiros de emprego. 20 participantes formaránse en 2 módulos diferentes, xardinería e ampliación de redes de datos. Este último módulo é a novidade desta edición, dando continuidade ao proxecto iniciado co curso de instalación de redes. Este módulo centrarase en ampliar as capacidades digitais do municipio. Ver las posibilidades que tiene de cara a la sociedad el funcionamiento de las redes de datos de alta velocidad para conseguir tener monitorizado el estado de salud, digamos, medioambiental del municipio en invierno, en verano, cuando llevamos tiempo sin llover, de todo eso, ¿no? Y practicaréis después dentro de edificios para domótica y cosas de las casas, la Internet de las cosas, que cada vez está más, ¿no? Entonces es una alternativa profesional que hace falta profesionales, que no los hay. Pola súa parte, dende o módulo de xardinería centraránse en mellorar e acondicionar todos os parques do municipio. Ya hemos hecho otros, con unos resultados excelentes. Se ve sobre todo en primavera cuando empieza la gente a visitar nuestro pueblo, a salir a la calle y decir el pueblo está bonito, el pueblo tiene flores, seguiremos en la misma línea. Para os participantes é unha oportunidade de formarse a vez que reciben unha prestación económica. Que a vez que vos formades, pois adquirides tamén unha prestación económica mensual, que moitas veces para formarse pois hai que pagar os cursos, non? E non é desta maneira, isto estamos facendo con esa aportación económica que vai para as vosas familias tamén e que pois é unha maneira de ter ese respiro mensual. Os obradoiros teñen un prazo de duración de 9 meses. Os participantes, ademais de recibir a formación do seu módulo, recibirán outras ensinanzas transversais como informática ou prevención de riscos laborais. Unha vez rematado o obradoiro, recibirán un certificado de profesionalidade que acredita a súa titulación.